Mércores 3 de decembro, 7 da mañá. Acabo de despertar agora mesmo. E pensei, pois hoxe é un bo día para acercarme ata Santiago de Compostela cuns compañeiros e compañeiras da Cigansino e darlle a benvida ao Consello de Educación, Román Rodríguez, cando chegue a unhas xornadas de formación que se van desenvolver no Palacio de Congresos e que el mesmo vai inaugurar ás 10:30 da mañá. Imos, con todo o respeto do mundo, simplemente entregarlle en man as demandas do profesorado que se leva mobilizando desde inicio de curso e insistirlle en que por fin se digne a negociar co sindicato que representa a maioría do profesorado galego. Veña, voume vestir e saímos para Santiago. Neste momento acabanos de informar de que Román Rodríguez, Conselleiro de Educación, acaba de ter un imprevisto que lle impide acudir á inauguración das xornadas nas que o estamos esperando. Mira que me teñen chamado cousas, pero imprevisto ata agora nunca ninguén me chamara. Agora ímonos marchar para que os mesmos que avisaron ao conselleiro de que había profesorado esperando aquí o avisen de que o profesorado marchou, coa esperanza de que isto faga que veña o acto de clausura e poidamos facerlle entrega finalmente das demandas que teremos de todo o profesorado. Ímonos e a ver se nos sae ben a xogada. Román, tes un minuto. Un segundo só. A ver, pero tedes que recuperar esta maniobra. No, de distracción. Ese é o problema, que temos que recurrir a esta maniobra. Porque che mandamos, por lo menos por parte da CIGA e do Estado tamén, escritos que che traemos aquí para que nos recibas por despois das notificacións. Nós temos un marco de convivencia e un marco de diálogo. Como recoñecedes? Nos recoñecemos porque, obviamente, se facedes baixo paraguas da Comisión de Seguimento, nós non estamos, claro, pero é que a negociación non ten por que ir baixo ese paraguas. Non, respetamos o acordo que firmamos. Eu me lo llevo,